días, somos Ian, Xian e máis eu, Nico, de terceiro ESO-C e imos facer o noso proxecto da Mocidade Emprendedora do Monte. Neste proxecto imos facer unha crema de abelás e chocolate. Para empezar, o primeiro ingrediente que necesitaremos son abelás, despois chocolate, fundir a poder ser, unha ferramenta esencial sería un martelo para poder quitarlle a cáscara ás abelás, azucre, tamén é necesario para a nosa crema, e por último, unha trituradora. Necesitaremos quitarlle a cáscara ás abelás. E isto temos que facelo ata 200 gramos de abelás. 15 minutos despois sacamos as abelás e poñémolas aquí nesta bandexa para pelalas todas. E unha vez peladas as abelás, triturámolas. Despois de triturar un rato, quedaría esta textura pastosa a que vamos a ter que añadir o chocolate e o azucre e despois teremos que seguir triturando para que se mezcle. Despois de triturar todos os ingredientes xuntos durante un tempo, quédanos unha textura parecida a isto. Agora xa só queda o noso envasado. Despois de envasalo, así quedaría o noso produto de abelás. Ahora só faltaría o etiquetado. E así, despois de todos os procesos de etiquetaxe, así quedaría o noso produto por diante e, a parte da información nutricional, ingredientes, calorías, etc. Aquí nesta parte de atrás tamén nos verían informaciones necesarias para consumir o produto, por exemplo, a forma de conservación, que sería mantela no bote nun lugar fresco e a unha temperatura ambiente. E deberíase de consumir 2 semanas despois de abrilas, porque senón pode ir perdendo propiedades e nutrientes. Bueno, os costes de produción de cada bote foron aproximadamente uns 3 euros, polo que teríamos venderíamolo a 5 euros, polo que teríamos un beneficio de 2 euros por bote. Os beneficios que podría reportar este produto é que é un produto ecolóxico e con ingredientes totalmente naturais e, a diferencias de outras cremas de cacao envasadas, non contén ningún conservante nin colorante artificial que poda facer perder propiedades ao produto. Abelaiñas, un sabor que te aperta!